Que tal como están, benvidos. Xa hai data pro xuízo pola morte da pequena Asunta Basterra. A Audiencia Provincial fixou o inicio deste proceso. Pro 23 de xuño está previsto que se prolongue ata o 17 de xullo. Tras facer a selección dos 36 candidatos dos que logo se extraerán os membros do xurado popular, a Audiencia Provincial da Coruña puxolle data ao inicio do xuízo pola morte da pequena Asunta Basterra. O proceso iniciarase o 23 de xuño, ás 9:30 da mañá, momento no que se constituirá o Tribunal do Xurado. Tras o día festivo de San Xoán, o día 25 está previsto o inicio da vista oral nos xulgados de Fontiñas, co interrogatorios acusados Rosario Porto e Alfonso Basterra, os pais da menor, que comparecerán durante dúas xornadas. A continuación, a Audiencia Provincial prevé a práctica das testificais entre o 29 de xuño e o 6 de xullo, mentres que as probas periciais, formulación de conclusións e actuacións posteriores quedan fixadas do 7 ou 17 de xullo. No auto de feitos que asina o presidente do Tribunal, Jorge Cid, recóllese que o xurado deberá determinar se os pais da nena comeron ca súa filla o día dos feitos e de mutuo acordo remataron ca súa vida, subministrándolle ansiolíticos para posteriormente asfixiala. En canto ao grado de implicación, o presidente do Tribunal recorda que deberá determinarse ademais se os feitos relatados foron executados voluntaria e directamente por Alfonso Basterra e Rosario Porto, e se a pequena non puido defenderse. En virtude disto, dependerá de que sexan acusados dun delito de asasinato ou de homicidio. A acusación popular pide 20 anos de cárcere, unha pena que a Fiscalía rebaixa a 18 anos, mentres as defensas que manteñen que existe un plan para implicar os pais solicitan a súa libre absolución. Imos xa adentrarnos nesa campaña electoral e nas diversas propostas que están a facer os partidos durante estes días. O PP cree que os concellos da área de Santiago teñen que colaborar para facilitarlles a vida aos seus veciños. Ademais, pensan que é Compostela quen ten que liderar ese proceso desa cooperación. Falaron esta mañá no Hostal dos Reis Católicos os candidatos populares á alcaldía dos 12 concellos da comarca. Entre eles, claro está, Agustín Hernández. Representantes das listas do PP nos 12 municipios da área metropolitana de Santiago reuníronse esta mañá no Hostal dos Reis Católicos para falaren de iniciativas conxuntas que poden mellorar a vida dos seus veciños. O candidato popular á alcaldía de Compostela foi o encargado de trasladar esas propostas que nacen do convencemento de que os habitantes da comarca non teñen que percibir as fronteiras administrativas. Agustín Hernández pon o transporte metropolitano como exemplo do fructífera que pode ser esa colaboración. Hoxe por hoxe, o servizo de transporte metropolitano é un servizo útil, é un servizo que permite dispor dos transbordos gratuitos e que está a posibilitar que se incremente o número de usuarios a través da millora do transporte urbano de Santiago, dese novo contrato, estou me referir ao ámbito urbano de Santiago. Estou seguro que esa modificación e millora do transporte urbano a través do novo concurso permitirá tamén que os veciños de toda a área poidan disfrutar tamén desas milloras do noso transporte urbano. Precisamente onte celebrouse unha xuntanza da Comisión de Seguimento do Transporte Metropolitano que acordou integrar no proxecto os concellos de Ordes, A Estrada, Padrón, Abaña e Vila de Cruces. A medida non contou co apoio dos gobernos de Oroso, Brión e Teo, nunha decisión moi criticada hoxe por Agustín Hernández. Temos a constatación de dúas sensibilidades políticas, a sensibilidade política do Partido Popular, que foi quen, dende a Xunta de Galicia, de asinar o convenio por riba das cores políticos dos diferentes concellos, e a actitude do Partido Socialista, que tivemos constancia onte, cando pois os alcaldes tanto de Oroso como de Brión e tamén o alcalde de Teo pois marcharon da reunión e manifestaron a súa oposición á incorporación de novos concellos nese proxecto conxunto de transporte metropolitano. Na reunión desta mañá, os candidatos do PP tamén acordaron impulsar o grupo de promoción turística Área Santiago e extender este modelo de cooperación a outros ámbitos. E se chega á alcaldía despois do 24 de maio, Paco Reyes quere tratar de reunirse co rei Felipe VI para que lle dea un novo pulo o Real Padroado. E que pensa o candidato do PSOE é un punto esencial de cara ao Xacobeo 2021. Paco Reyes presentou as súas propostas en materia de turismo e cultura.
Non deixar ningún floco solto de cara ao Xacobeo de 2021 será un dos objetivos de Paco Reyes se gaña as eleccións do vindeiro día 24. E para iso, o candidato do PSOE á Alcaldía cree que hai dúas claves. Recuperar o papel do consorcio para poñer en valor os camiños de Santiago e conseguir que o rei Felipe VI se implique na reactivación do Real Padroado. Por iso, o socialista intentará reunirse co monarca se gaña os comicios. Volver a ter un nivel de representación da cidade con respecto á Casa Real. Polo tanto, unha das primeiras cousas que eu farei dende a posición de alcalde será solicitar unha entrevista ao rei de España. En esa entrevista, invitar ao rei de España a que visite Santiago. Fomentar o turismo de congresos a través de acordos ca universidade e con farmaindustria, mellorar a sinalización ou crear museos da historia do xornalismo e da medicina en Galicia son outras das propostas do PSOE en materia de turismo. Os socialistas tamén apostan por impulsar un festival internacional de teatro e un de música folk e por convertir Cine Europa no lugar de encontro do cinema das dúas marxes do Atlántico. Paco Reyes non esquece a importancia do aeroporto pro turismo. En este punto, insisten que preciso chegar a acordos con Sa Carneiro. Que temos que chegar a un acordo de maneira que os pasaxeiros que cheguen ao porto podan visitar a nosa cidade, podan pernoutar na nosa cidade e podan volver ao seu país de orixen dende a nosa cidade. Esa é a nosa aposta. E, polo tanto, partindo desa referencia do aeroporto de Santiago de Compostela, pois o que o sistema aeroportuario galego terá que buscar o nicho de mercado para el vetro e peinador. Paco Reyes aboga por convertir a Casa da Xuventude nunha Casa da Cultura e por colaborar cas entidades e cooperativas culturais. O candidato do PSOE tamén insiste na necesidade de mellorar os accesos á Cidade da Cultura e por impedir que o complexo do Gaiás se convirta nun novo San Caetano, como di Reyes, pretende o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijóo. Por certo, que o candidato do PSOE á Alcaldía segue ca súa ronda de contactos con distintos colectivos da cidade. Hoxe tocou o turno os responsables da Delegación Compostelá do Colexio de Arquitectos, os que Paco Reyes lles presentou as propostas socialistas en materia de vivenda e rehabilitación. Pola súa parte, o BNG deu a coñecer as súas iniciativas en canto a medio ambiente, parques e xardíns e sostibilidade. Así, o equipo de Rubén Cela trataría de facer un parque urbano na zona das Hortas e tamén recuperar o plan especial das Brañas do Sar. Tendo en conta que Santiago é a segunda cidade de España con máis zonas verdes por habitante só por detrás de Vitoria, o BNG cree que temos que seguir avanzando en sostibilidade tras 4 anos de parón por culpa do goberno do PP. É por iso que os nacionalistas queren retomar o traballo feito polo seu partido cando gobernaba, recuperando Compostela como cidade de vanguarda en canto ao desenvolvemento sostible. Entre as propostas que formulan neste eido, cabe salientar a transformación da zona das Hortas nun parque urbano, no que tamén terá cabida o seu uso máis tradicional. Realizar un parque urbano que poida compaxinar por unha banda o que son usos de parque co usos tradicionais deste espacio, como serían hortas públicas, nun espacio absolutamente emblemático como este e que está nun estado de conservación absolutamente lamentable, non? O propio plan xeral xa ten previsto unha actuación neste ámbito coa expropiación das parcelas privadas para dotar dun espacio verde público no centro de Santiago. Entre os plans de Rubén Cela e o seu equipo tamén está a recuperar o plan especial das Brañas do Sar, que se convertiría nun novo pulmón verde para a cidade. Ademais, o BNG considera fundamental rematar a nova depuradora tras 4 anos perdidos para poñer en valor os nosos ríos agora moi contaminados. Por último, os nacionalistas queren seguir o exemplo de Pontevedra, poñendo en marcha unha planta de compostaxe. Mentres Compostela Aberta segue presentando esas chaves coas que queren chegar á Alcaldía, hoxe tocaron a 5 e a 6 que teñen que ver con cultura e educación. A chave 6 das 13 cas que Compostela Aberta quere abrirse paso caro Pazo de Raxoi é a relacionada ca educación. Para a coalición que lidera Martiño Noriega, o futuro está nunha educación de calidade. Para iso propoñen duplicar o investimento nesta materia, pasando do 3% do orzamento total actual a un 6%. O primeiro que se debería facer, segundo Compostela Aberta, é redimensionar o Departamento de Educación que, din, está desmantelado. Ademais de ampliar a rede de garderías municipais ou de crear unha escola de pais, a plataforma quere poñer en marcha un plan plurianual de mellora dos equipamentos.
Debamos establecer criterios de equidade, de non discriminación. É dicir, non se trata de empezar a equipar e a dotar aqueles centros cos que, digamos, temos máis relación ou máis coñecemento, que iso ocorreu nos últimos anos, sino en establecer criterios de equidade e empezar polos máis antigos e polos máis necesitados. Iso é un pouco o obxectivo, pero as necesidades son moitas e realmente vos sorprendería desde de equipamentos que non corresponden á educación do século XXI. En materia cultural, a chave 5, Compostela Aberta quere devolver a Santiago seu papel de espazo de convivencia. Para iso, en primeiro lugar, queren resolver os conflitos actuais referentes a música ao vivo e os artistas da rúa. Ademais, querese reorganizar a acción cultural redistribuindo a oferta. Por último, dende Compostela Aberta pretenden buscar fondos europeos para recuperar a proxección exterior da nosa cultura. Deixamos a campaña electoral, pero volvemos a falar de Agustín Hernández, porque hoxe foi preguntado unha vez máis por esas obras para a construcción do túnel de Conxo. Así respondía o actual alcalde sobre se comeza xa o groso desta actuación. A empresa adxudicataria das obras está ampliando o paso inferior que comunica Conxo de arriba e Conxo de abaixo. En a zona xa se empeza a ver a maquinaria pesada que ten que facer a excavación. Tamén se está acondicionando a área na que se depositarán as terras que se vayan extraendo para a construcción do falso túnel. O alcalde Agustín Hernández confía en que a actuación arranque canto antes, pero lembra que o proxecto depende do Ministerio de Fomento. Nos temos a información de que xa está instalándose, non sei en que fase, todo o que é digamos, as ferramentas, a maquinaria necesaria para o que é a construción das pantallas. Non teño máis información, pero está de acordo coa derradeira información que nos comunicou o Ministerio. O alcalde falaba do túnel de Conxo despois de recibir no Pazo de Raxoi os integrantes do padroado da Fundación INADE, o Instituto Atlántico do Seguro. No acto participaron os gañadores dos premios Galicia Segura, que destacan os valores profesionais de organizacións, institucións, empresas ou profesionais pola súa dedicación ao risco e ao seguro a nivel nacional e internacional. No acto falouse da posibilidade de que Santiago acolla en 2016 un importante congreso das empresas aseguradoras. En estes días de campaña tamén hai tempo para a festa e que non podemos esquecernos que esta mesma noite comeza a Ascensión cun extenso programa que se vai prolongar ata o vindeiro domingo, coincidindo así co Día das Letras Galegas. Trátese quizáis da festa máis entrañable da cidade en a que participan máis composteláns. As rúas de Compostela xa están vestidas de festa dende esta mañá. Por elas pasearon e bailaron os tradicionais cabezudos, anunciando que a Ascensión xa está aquí. Na Alameda tamén apuraban a prepararse durante esta xornada para que as atraccións funcionen a pleno rendemento esta noite. E así lucía tamén a Praza da Quintana, que nuns momentos estará ateigada de xente para bailar a ritmo de rumba co grupo catalán La Pegatina. Outra opción é seguro que moi exitosa a xulgar pola cantidade de fiéis que teñen é a actuación do coñecido combo dominicano que estará na Alameda. Así se abren unhas festas cuxa programación se vai extender ata o vindeiro domingo 17, Día das Letras Galegas. Mañá, no Día Grande da Ascensión, celebrarase o tradicional concurso cabalar no Mercado de Gando de Amio e os principais grupos de Santiago daránse cita en varias prazas dentro da proposta Folk na Rúa, a partir das 6 da tarde. A noite traerá de novo música con De Vicio e Aurín a partir das 9 na Quintana e a Orquestra París ás 10:30 na Alameda. Na xornada festiva de mañá tamén se vai celebrar outra tradición. Neste caso deportiva, trátase da Volta Ciclista da Ascensión, que chega así a súa 17ª edición. A proba, que foi presentada esta mañá en Raxoi, terá a súa saída ás 4:30 da tarde dende a Avenida de Xoán Carlos I e rematará no mesmo lugar sobre as 7:30, celebrando posteriormente a entrega de premios. O percorrido de 125 km pasará por varios municipios dos arredores de Santiago. Dende a organización, o Club Ciclista Muebles Compostela mostrase moi ilusionado cunha carreira que tivo moito éxito no seu momento, un éxito que queren recuperar. É unha meta moi importante que todos os clubes queren ter, organizar un evento, organizar unha carreira que sea unha carreira de referencia. Esta carreira de referencia autonómica, desde logo, e incluso chegou a ser unha carreira
de carácter nacional importante e internacional, porque aquí veo a correr que lle sonará a moita xente algún equipo de Kazajistán e un equipo que se chamaba Lokomotiv ruso, que é un equipo que foi, pues, aparece na historia da carreira deste club. Aí hai fotos, hai recuerdos desta xente, de incluso creo que hai algún maior por ali gardado. E así, falando de festas, imos xa a nosa axenda cultural, onde lles recollemos algunhas propostas para o seu tempo de lecer. Mañá é día festivo en Santiago, seguro que quererán coñecer como teremos o tempo. A información facilítanola, como sempre, Meteo Galicia. Mañá xoves teremos ceos moi anubrados e chuvias febles que irán percorrendo a comunidade dende o noroeste. Xa pola tarde quedarán os ceos parcialmente anubrados con apertura de grandes claros no interior. As temperaturas sufrirán un notable descenso. Os ventos soprarán do noroeste. O venres haberá un contraste entre a metade sur, onde predominarán os ceos pouco anubrados ou despexados, e o norte, onde os ceos estarán anubrados con precipitacións febles. As temperaturas mínimas baixarán, mentres que as máximas subirán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente norte frouxos. O sábado os ceos estarán pola mañá máis anubrados canto máis ao norte. Xa pola tarde irán abríndose grandes claros en xeral. As temperaturas experimentarán un moderado ascenso. Os ventos soprarán do nordés moderados. Mañá xoves en Compostela teremos un día de ascensión marcado polas nubes pola mañá e pola apertura de claros pola tarde. As temperaturas baixarán ata os 17 graus de máxima. O venres continuaremos cunha xornada de nubes e claros. As temperaturas mínimas caerán ata os 6 graus e as máximas manteránse sen cambios. O sábado volve o bo tempo, con ceos despexados e temperaturas en ascenso. Así, as mínimas quedarán en 10 graus e as máximas en 21.
E rematamos por hoxe este espazo de novas. Volveremos de contado no preguntoiro para falar nesta ocasión co candidato de Ciudadanos á Alcaldía de Santiago, con Javier Sánchez Agustino. Xa volveremos con máis información no venres. Graciñas por atendernos.